Boa tarde, moitísimas grazas por chegar vos hoxe aquí para celebrar con nos a Asociación Cultural da de Santa Bóveda, o editorial Alvarellos e sobre todo unha gran dona da literatura deste país que é Elena Villar Janeiro. Espaventada, atónita, a virse poesía, clamou desalentada, bates, crevadas liras. Creo que era Curros, de quen é isto, e decía que desde logo había tanto contra o que protestar, pero tamén aquel tamén era un mal tempo para a lírica. Fuimos repetindo, non? Todas as xeracións din este non son tempos para a lírica, e quizás a lírica si necesita acompañarnos en todos os tempos. Elena Villar Janeiro nos acompaña hoxe como escritora, cultiva varios xéneros, especialmente a poesía e a narración, pero sobre todo as que somos ensinantes sabemos que temos con ela unha fonda débeda que é toda esa literatura infantil e juvenil que nos axudou a meter a moitos nenos, a moitas nenas na lingua galega. Pertenceu ao colectivo poético Cravo Fondo, entre os anos 2005 e 2012 foi presidenta da Fundación Rosalía de Castro e tamén membro do plenario do Consello da Cultura Galega. Vou facer un resumo moi breve da súa obra, traducida a varias linguas, da poesía desde aqueles alalás de 1972, Rosalía no espello, logo en 1985, Remontar o río en 2014, logo falaremos do libro que hoxe nos convoca, esta poesía mínima. Logo se decía esa literatura pensada para os máis pequenos, pero os amantes da literatura tamén somos grandes lectores desa literatura que en ocasións non ten todo o reconocimiento que se merece e que, sen embargo, é básica para atraer logo adultos á lectura e adultos á lingua galega. O día que choveu de noite, do ano 1985, Viaxe á Illa Redonda, de 1987, Hermiño, de 1988, A cidade de Aldara, de 1989, e xa logo dando aí un salto tamén con Alvarellos, eses contos do sol e da lúa. Poderíamos falar de narrativa para adultos, A tarde das maletas, de Conto do Castromil, ou o ensaio, os equipos de normalización lingüística nos centros de ensino, Delas, Feminino Plural, O sabor da terra. Querían xa logo falar dos premios. Unha parte deles en común con traballos realizados con Xesús Rabadell Paredes, o Premio Patronato Rosalía de Castro para mestres e pedagogos en 1979 por ese traballo Símbolos de Galicia, a bandeira, o escudo e o himno. Logo tamén en común o Premio Galicia de Narrativa da Universidade de Santiago en 1980, o Premio Galicia da Universidade de Santiago en 1981, o Premio Manuel Antonio en 1981. E xa logo Elena en solitario, o Premio Eusebio Lorenzo Baleirón no 1991, o Premio Modesto R. Figueiredo, Rodríguez Figueiredo, o Accesi tamén no Premio Miguel González Garcés, o Premio Arume de Literatura Infantil e o Premio da Asociación de Escritores e Escritoras en Lingua Galega. E a obra que hoxe presentamos, Poesía mínima, é a definía como unha pequena alfabeta. Desde o punto de vista estético, do que o libro, a verdade, para aqueles que nos gustan os libros tamén como obxecto, os libros ben editados, que ainda nos gusta o papel e o olor a tinta, é unha xoia, e tamén, desde o punto de vista literario, unha exquisita edición, 50 fotografías e 50 poemas, eso que lle dá título a propia obra, esa poesía mínima, non? A idea e a imaxe, a emoción e a natureza, por eso tamén falamos, bueno, o que pode ter como un haiku, non? Creo que en algún lado li Elena que decía, es un libro de meditación e de rezo para ateos e agnósticos. Que máis se pode decir que un libro, non un libro para acompañar, un libro que nace nas redes sociales, cando en ocasións, e volvo a eso, as mestras, non oímos máis que falar dos perigos das redes sociales, sabemos
que pode haber algún perigo na ferramenta, pero é tamén unha ferramenta de liberdade, de comunicación, unha ferramenta incluso de amistades. Ao fin e ao cabo, creo que debemos decir que non foi Elena quen me chamou para decir que quería presentar aquí este libro, senón que houve un argalleiro, unha persoa, un toso revirado que lle chamamos no Facebook e dixo Elena ten que estar en Alexandre Bóveda que de la que convocar. Aí non, e entonces le dixen, por favor, encantado, vello ti, e se ela quere vir a Coruña, entón poder que empezarades aquí este camiño que non sei o que quereredes que sexa de longo, pero o libro ten un longo percorrido. Agradecerle a Elena que estés aquí, a ese toso revirado que se nos acompaña e que mira para outro lado, e a Alvarellos por ese traballo que está facendo con libros que son singulares, que seguramente pois ninguén está a facer como eles, e que desde logo todos os amantes da lectura pois seguramente nunca lle daremos nada de todo. Moitísimas grazas, e cando queiras, e gracias a todos. Moitas grazas á asociación por convocarnos hoxe aquí, por acollernos, por encher este local onde estamos tan preto uns dos outros, que isto é o que pide a poesía, esa maneira de achegarnos. Hoxe máis ese Día Mundial, que é o que desde o ano 99 se chama Día Mundial da Poesía, cada día é un Día Mundial de algo, pero non está mal que un sexa, ou máis de un, que sexa o Día Mundial da Poesía. A data para iniciar a promoción, porque efectivamente, como vos decías, hoxe é o primeiro acto que facemos de promoción, de difusión do libro, que nos levará despois a outros lugares onde a demanda vaya pedíndonos promocionarlo e presentarlo, Santiago, Lugo, etc. Estamos nun libro moi especial, efectivamente, un libro que naceu, é un libro de fusión, o híbrido, pero en moitos sentidos. Primeiro nas canles de comunicación onde empezou, porque este libro eu como editor descubrino a través das redes. Descubría as mensaxes que iba lanzando Elena coas súas imaxes e eses poemas como impactos, non? Eses o que son os haikus ou os fotopoemas que deu ela ben en chamar. Entonces, dende as redes, eu vin que aí había un material enormemente atractivo para ser transformado nun libro especial, un libro distinto. E iso é o que quixemos facer desde a editorial, ese libro obxecto do que falabades, iso é o que pide. Este contido pide ese continente, non? Pide facer unha presentación que un poida ter un libro para sempre, no sentido tamén temporal de resistencia. O libro está cheo de resistencia, dentro e fora. E cada un destes 50 fotopoemas teñen un relato vital que podía construir outros 50 libros cada un deles. E eso é a maravilla desta concentración, destas mínimas dosis de enorme poesía. Con Elena como editores xa temos unha experiencia, e con Xesús, con Ser Home, unha experiencia longa, moi frutífera, de entendernos moi ben, que empezou con Rosalía de Castro e os versos a Compostela nunha traducción, nunha edición bilingüe que ela preparou no 2008, aí agora, debe ser no 2008, aí agora 10 anos, e que Xesús fixo o limiar, da nosa colección Rescate, que é a que dedicamos a mergullarnos e tamén a preparar con moita vontade estética libros dos nosos grandes autores. Despois tamén se citaba aquí os contos do Sol e da Lúa que foron publicados o ano pasado, nunha edición que tamén tivo unha peripecia moi singular. Ese libro tivo unha edición de 30.000 exemplares que Supermercados Gadis regalou ano pasado para as letras galegas, que tuvemos a fortuna de preparar para eles. E despois fixemos outra edición venal, que é a que ora se está a difundir polas librerías de contos infantís, infanto-xuvenís, para nenos e nenas a partir de 8 anos, que está funcionando moi ben, que está resultando moi atractivo, e que é un libro que estas cifras que falamos como editores, que vivimos desto, damoslle moita importancia á difusión, que chegue a todos os lugares para nós e para os autores tamén, e as autoras, a difusión dunha obra de 30.000 exemplares é especialmente gorentosa para un, porque poucos casos hoxendía se poden dar desa enorme difusión. E chegamos a esta poesía mínima
na que estamos moi satisfeitos, porque personalmente a min é unha dos xéneros, esta síntesis da literatura en tres versos, que máis placer nos dá, e ela carga de contidos cada verso. Entón é unha das grandes creadoras de haiku ou desta poesía mínima, que é o gran título que ela me decía. Eu creo que ese, sin dúbida, o título deste libro de poesía mínima, porque é poesía enorme. Agradezoche moito que tuveramos de novo esta complicidade, porque é unha maravilla traballar como editor contigo e facer que as cousas che agraden, porque é unha relación a dúas bandas, no que traballamos sempre man a man, así o fixemos nos outros proxectos, e así nos faremos nos que no futuro veñan a nós. Como dixen, cada un destes 50 poemas dá destes 50 haikus, onde conviven as artes, como decía, conviviron as canles de comunicación e agora conviven nele as artes da fotografía e da escrita. Cada un deles nos dá para reflexionar, quizás nesa mesilla de noite, antes de dormirnos no soño de Morfeo. Por eso é un libro que vai ter moito percorrido, e hoxe o iniciamos aquí. Moitas gracias. Moitas gracias, amigas e amigos de verdade, amigas e amigos de moitos anos, o meu alumno que me acompaña a todas partes, os primeiros alumnos, o amigo José Ramón, a amiga Cristina, Vitorino, Rubén, Maribel, Mercedes, a miña veciña, Sapo Concho, Toxo Revirado, que é un toxo mansísimo, que tiven a fortuna de escribir un día un conto que se chamaba Raúl, e el leu un día que había un conto que se chamaba Raúl dun neno que non sabía decir que non, e que era unha traxedia para el. E falando de Raúl, como non o encontraba, mandeille un Raúl, e aquel Raúl naceu esta maravilla que trae a Volvoreta, que é o meu perfil de Facebook. E hoxe prometinlle que a estrearía aquí, porque pareceme unha obra de arte, tamén a quería ensinar. E agradecerle moito a él ser o que tivera a idea de a tieza e tal, que aceptase a él, non a mí. E entón isto non podía ser máis que o sitio inicial, e logo tamén porque a cidade da Coruña, a pesar de todo, lle queremos moito, e moitísimo a xente resistente da cultura que vive na Coruña, adóranos. Moitas gracias a todos por estar aquí, repito. Moitas gracias a Xesús tamén por estar aquí hoxe, que, bueno, non queremos entristecer o día, pero mañá, posiblemente saibamos que é un pequeno esforzo para nós estar hoxe aquí, pero que consideramos que un deber estar e consideramos que temos que estar. Pois, en fin, por onde empezo eu? Porque o que podía decir agora podía durar 4 días, 50 horas, 60, por onde empezo para que dure o xusto? Non sei por onde vou empezar. A ver, primeiro para agradecerlle a Alvarellos a súa complicidade con este libro. E tamén para decir que só con el se podía facer. Hai unha imaxe que non sei se até saía das zapatillas, pero se non, non mostro. Hai unha imaxe que vou mandar poñer, que a él o impresionou moito. E me dixo, esa imaxe tiña que estar nun libro. Eu ver esa imaxe nun libro era a frase que me decía él. Esa imaxe que tedes aí, en honor de él a metín, porque logo tiven que facer unha selección de 600, e este era para él, porque lle gustou moito esa imaxe como impactante. Deu orixe prácticamente ao libro, polo menos a miña idea de preparalo, pero nunca pensei que se podía editar un libro destas características, un libro con fotografías, un libro desta calidade, un libro con traducción ao inglés, cando un traductor ao inglés cobra moitísimo diñeiro e encima non sabe traducir haikus, porque claro, que alguén se meta no haiku para facer unha traducción e que faga un haiku aproximadamente a mesma duración das outras dúas linguas. Temos noticia de que son brillantes e que van voando a veces incluso paralelamente ao que se quere decir
co concepto, pero non coas palabras. Esa foi outra sorte que nos proporcionou o destino. Además, unha persoa moi xenerosa, moi traballadora, e con quen traballei todo o verán, tamén man a man, que foi posiblemente o éxito do libro, que sea o conxunto todo, porque a traducción en inglés podía derramar o traballo. Ben de vello, do meu profesor na poesía, o meu pai na poesía, que foi Juan Ramón Jiménez, ben de vello o meu cariño polo concepto, pola simplificación e pola esencialidade. Tamén a sonoridade que teñen os pentasílabos e os sesílabos mesturados, que me seduce moito. Forzosamente, eu empecé a coller cogomelos, saín ao monte, vin que o monte tiña unha riqueza sensorial tan grande e que eu para casa non podía traer o olor, que era a tristeza que traía, non poder traer o olor do monte, pero podía traer a impresión na retina e podía poñelo en letra. E empecé a escribir haikus porque acababa de ler abaixo. Daquela experiencia que foi inicial, eu pensei que acabaría, saí un Pálpebra Azul no ano 2005. Tamén un libro afortunado, pero que non tivo a fortuna deste. Cando empezaron as redes, eu deime conta que os que escribimos temos que escribir para as redes outra cousa, non valen os libros. Creo que o e-book é igual que o libro. Cambia o soporte, pero volve a ser a mesma historia. Entón, empecé a pensar que posiblemente podería publicar algo que teria que ser moi pequeno, que teria que ser poesía, porque hai moito amante da poesía nas redes. E empecé a publicar uns pequenos poemas haikus, polo menos desde o punto de vista formal, perfectamente medidos, porque é algo que como música sei facer ben. E deime conta que necesitaban un atractivo visual que chamase. Eu pensei, que pena que non poda levar olor, e que non poda levar mesmo sabor, ou que non poda levar a música, que aquí non ten metida a música, porque eso exixe máis aparataxe, máis complicación. E chamelle poesía mínima, porque me parecían bombóns exquisitos de poesía. Poesía mínima, era este o concepto. Agradezo a Alvarellos que me permitís o título, porque ningún editor lle quere chamar mínimo a un libro, nin como xa pretendían que se chamase un libro menor, que non me deixaron de chamase de outra maneira. El permitiumo, incluso me dixo, pareceme moi ben xa o epígrafe ese para mí. Entón, con aquela poesía mínima empezaron a entrar fotografías que eu andaba a sacar naquel momento, e que había algunhas máis atinadas que outras, falo 2010, 2011, e cando me dei conta, aquelas pequenas mostras que eu poñía ali, que as poñía casi todos os días, porque os haikus son moi compulsivos, uns mellores e outros non tan bons, vin que a veces chegaban 100 e pico de persoas a poñerlle un gusta. Cando chegan 100 e pico de persoas a poñer un gusta a algún, empeza a pensar que aquelo, se non é masivo, se non é un cambio de retrato de perfil, que a xente tamén nos aplaude moito, ou un retrato dunha boda, pero cando se trata de levar un texto e unha fotografía, un empeza a pensar que aquelo ten un certo éxito. Sabemos o que é a literatura, a poesía e a arte, pero que ten éxito. E entón foi cando eu pensei na posibilidade de seguilo facendo, con asiduidade, xa baixo o epígrafo de poesía mínima, poñendo haiku ao lado, e facendo, pois, prácticamente un diario. Total que os que conservaba eran 600 e pico, casi 700. Logo un día faláchesme das zapatillas, falamos das zapatillas, era un tamén, como dixo el, dos que os encontraba nas redes, e dixo, a ver se un día podo, pero eu non o cría. Hai outra persoa que non está aquí, pero que si vou deixar un agradecemento moi forte a él, outro escritor que apostou muitísimo por este traballo, foi Xavier Alcalá. Tamén pasaba todos os días, ánimo, hai que sacar libro, hai que facer libro, e eu dicía, que máis quero, Xavier, hai que facer libro, pero nunca pensei que pudera ser o libro. Un día que Alvarellos, cando estábamos facendo ese libro dos 30.000 exemplares, me dixo, o mellor para no que ven, vai preparando. E me animou ano pasado a que preparase, e empecé a mirar, e a escoller, e a facer. Ainda non pensaba que sería posible. Logo tampouco pensei que sería posible nin este papel,
nin esta edición, porque ele decía, a ver si podemos en tapadura. Iba engadindo, cada vez iba engadindo unha característica que a mí me gustaba máis. Logo xa o luxazo das gardas e este libro é o que está fotografado nas miñas, fagolles unhas sesións fotográficas como as noivas, entón doblo de todo para outro lado, para atrás, para diante, e resiste, leva 2 meses nesta treta e está novo. É un libro resistente a todas as luces, é o que traio por aquí, pero prácticamente está novo. Que supuxo para min facer xa o libro? Supuxo ter unha exixencia de, por un lado, sí que miraba os que gustaban moito, foi un criterio. Logo, o seguinte criterio foi que a fotografía fose salvable, porque eu cando facía estas fotografías, máis ao principio que cara ao final, era unha fotógrafa moi novata. Hoxe podo decir que sei algo de fotografía, cando empecé non. Logo, que a fotografía resistise, teño que decir, porque é unha anécdota bonita, que cando estabas metendo en máquinas, tivemos que prescindir de 2 e sustituir 2. Unha fotografía porque estaba desenfocada e outra porque lle pareceu con moi bo criterio que desentonaba moitísimo. Non sabes o que choca deso. Eu quería meter unha rosa exótica preciosa e fura metendo con calzador, pero claro, aquí unha rosa sería horroroso. Iso é o que ter un bo editor que edita con unha conciencia de mira, eu isto non o vexo. E entón tivemos que meter en 48 horas, incluído o traductor, tivemos que cambiar 2, pero 48 seguiron adiante. Por tanto, había que mirar os que eu quería que gustaran, as fotos que estaban ben, os textos que estaban ben e os textos e as fotos que casaban ben. E ademais facer unha selección tamén temática para que o libro non fose monocorde, que tocase de alguna maneira tantos paus como toca este libro. Entón fun facendo 12 apartados nos que iba metendo as fotos que seleccionaba. Ao final foi moi dificultoso ter que decidir ao final que sacar e que meter, pero o gallano nos teñamos equivocado moito. Por tanto, aquí hai temas. El pasaba aí un pouco un que ten unhas cruces que é da memoria histórica, porque eu teño un moto perdido por aí, e é un tema que me parecía que tamén podía ter aquí cabida. Non sei se temos acceso a él. Temos aí a igrexa de Santa Mariña de Guitiriz. Esta foi toda a impresión dunha tarde. A fosa común segue toda esa parede, hai 20 e pico de mortos enterrados, e segue a parede toda. Con un sol de xustiza, que soimos decir os soles fortes, un sol de xustiza, viñalles poñendo cruces, as cruces dos panteóns recoñecidos, visibles, con familiares, e vanlles colocando cruces aos anónimos. E dixen, este non se me pode escapar. Aquí vai un dos haikus, foron un dos moi aplaudidos, pero este meterio igual polo significado forte que ten esa fotografía e esa realidade. Tamén tiña que quedar aí. Por suposto, metí os Ancares, que é a única foto de paisaxe enorme que hai, porque non se podía obviar. E logo, pois, cousas moito do mar, da nosa horta, son 50, debe ser 40 casi da horta, nada máis, porque están de moi pequenas cousas. E eu quedei moi contenta, pero sobre todo quedei contenta de ter un libro xolla, ao que eu pensei que non se podía aspirar hoxe, que non se podía facer, o que me vai chegando de xente que o ve, que o ten, pois son cousas moi bonitas. Hoxe facían unha entrevista para a radio, preguntaronme cousas o rapaz que me facía, que me pareceron que o tiña moi lido, moi estudiado, e iso agradecese sempre moito. A veces xogas aquí con capacidades, non sei se temos este, non, é unha pena. Podemos ensinar, xogase coa capacidade visual, é un poste da luz e unha cucharca que fai un barco, e xa xogo coa experiencia do barco, que chega na chuvia e sempre sen barqueiro nin remador, e que se volve marchar o secar. Esta é unha especie de a capacidade que pode facer, a maravilla que pode facer a mirada cando ve un poste da luz,
está a cucharca de auga e que según a cámara faga unha postura ou outra postura pode recoller un barco. Hainos moi chamativos, con foto moi forte como o que temos aquí, porque é unha casa que acababan de tirar, entón está chea de laberintos, inspiroume tamén un tema que me pareceu interesante, sobre todo por ver unha casa que acababan de tirar e verlle aquela casa todo aquilo. Dalgúns conseguín, a pesar de non saber fotografía, con xela la chuvia. E logo hai nos do mar, porque claro, vivo pegado ao mar neste momento, e como pegado ao mar que está, pois aproveito todas as maravillas que se me poñen diante, como este que temos aquí, que di: as dornas pintan o sono do verán con acuarelas. Vamos ir poñendo e vou vos lendo o seguinte. Esta que tedes aí é a serea da illa de Sálvora, collida de espaldas. Calquera rocha que mora vendo o mar faise serea. Porto de Corrubedo, porto de embarque, pareceume emotivo e ao mesmo tempo onírico e tamén avantgardista. Os avantgardistas foron grandes admiradores dos haikus porque lles daban ideas desa visión rápida que a veces non é nin estudiada e a veces pode presentar hasta algún absurdo, e di: cabos e sombras entreteñen o tempo atando o mar. Ben, unha das cousas que a mí me entusiasmou neste libro, en todo o que fago de fotografía, son as ruínas. As ruínas empezan sendo dramáticas, tristes, e acaban sendo arte. Esta é unha cara picasiana, sin dúbida ninguna, e este é o haiku con máis sentido do humor que ten o libro. Exame de arte: lugar, época, autor, estilo e século. Está no barrio de Sar de Santiago, porque ahora teños todos localizados. Un da horta. Aparecen as flores, aquilo que Rosalía decía: natureza fermosa, sempre fermosa, tan verde eternamente, ou algo así. Dilles os mortais, dilles que na máis eles perecen. Claro, os mortais perecemos, pero de alguna maneira, como o resto da natureza, volvemos. De alguna maneira, na enerxía, independentemente das crenzas de cada quen, o propio corpo é unha renovación de átomos que está aí, e nós, claro, somos minúsculos na natureza, pero igual que lles pasa aos lirios, marchamos e volvemos de outra maneira. E entón este lirio da propia horta di: veñen os lirios sen saber que estiveron e que han volver. Nós, por sorte, sabemos que estivemos. Temos a continuación no que eu, sin saber fotografía, conseguí con xela da chuvia. Está chovendo na nosa horta, o froito dun xacarandá, por lo tanto é o inverno. Os haikus clásicos, hoxe non se escriben casi haikus clásicos porque cambiou tanto o mundo. Estamos pensando na Idade Media, na Idade Media nosa, a contemporánea no Xapón. Estamos pensando nun mundo moi rural, pero hoxe o mundo, ese mundo quedase pequeno, ou polo menos hai que verlo con outros ollos. Entón, eles colocaban sempre unha palabra que daba
o pé para pensar en que estación se estaba. Nós temos a sorte de ter un clima e unha natureza con 4 estacións bastante ben marcadas, por lo menos a toda agora, e entón sabemos con diferencia que as 4 estacións tamén son simbólicamente a vida humana, a xuventude, perdón, o nacemento e a preparación, o mochiño, a xuventude que é o esplendor, que sería o verán, o outono que é a recolleita, a reflexión, a garda da semente, e sería o inverno que é un tempo de sono, de espera, para que todo o anterior se volva a repetir cíclicamente na primavera seguinte. Aquí, digamos que o quigo sería a auga, e sobre todo os froitos do xacarandá, que son que están agora acaban de estar agora porque xa caeron das árbores. Chove na tarde e vai vir a memoria pedir estiño. Un dos camiños que eu máis levo transitado, que non vou poder volver a transitar porque non podo baixar costas subidas aínda, pero baixalas moi mal, baixa a praia, e valería para calquera camiño dos que están trazados, e mesmo dos carreiros, e mesmo dos que están sin trazar. Tan só os pasos saben ler epopeas que hai nos camiños. Xa non digo nada para o camiño de Santiago, que me decía él, vamos ter que registrar isto. E, por último, esta é unha das xollas que me acompañou desde as primeiras fotografías que fixen. O mérito non é da fotógrafa, non sei o que podería facer hoxe con ela. O mérito é como esa roda de carro, con un mínimo de conservación que prácticamente non existe, un pedaciño da ferraxe e unha táboa moi aberta, como si se sabe que é unha roda. Isto xa non hai nada, xa non queda nada dela. Collina ainda a tempo e tiven a sorte de a descubrir, porque aquí hai moito descubrimento de paticar fincas, de saltar paredes e mirar que hai dentro. Está o que máis resiste e o que menos resiste. Está o ferro, a pedra, os que máis resisten, e a madeira está acabando. A madeirinha está acabando, e logo o ferro tamén, xa non queda nada. Non, porque a fun seguindo. O ferro resistirá. Funlle facendo seguimento, sí. Difícil é saber a duración que ten a morte. É moi difícil saber cando a morte empeza que cando a morte acaba. E eu con isto creo que vou acabar. Desfágome en agradecementos á Asociación María Xosé, a Raúl, a todos vos, un por un, persoa por persoa, que sei que vos costa estar aquí. Sei que hai incluso que me dixo que non podía vir e acabou vindo. Sei que me dixo que iba a chegar tarde, non chegou tarde. Sei que en vez de sorpresa, como Rubén, que non penses na viduña. Sei que os meus 2 cabaleiros andantes que me siguen a todas partes, porque eu tamén lles digo que vou, claro, os meus amigos da Asociación Castaño e Nogal, Castiñeiro Nogueira, que ali foi onde me fixen poeta. Na terra de Antonio, na casa de Antonio, con Antonio na escola, foi onde me fixen e cando me fixen poeta. E isto é unha emoción moi forte. Eles na contraportada as cousas sinxelas construen o universo que ben bonito, e vas me permitir entón que eu lea apreixar luz e mergullar o tempo entre a beleza. Moitísimas grazas. Algo aí, me parece que querías non decir algo, non? Era unha curiosidade. E que coñeces ben a Rosalía de Castro, se non xa quitamos o título que tuveches moito tempo. Sabes si Rosalía chegou a facer algo semellante ao haiku,
porque no 19 foi cando chegou aquí parte da cultura xaponesa, vía os impresionistas, vía tamén algo de literatura, ela fai poemas pequenos, pero o concepto de haiku non. Fai poemas curtos, que foi o que moito tempo se pensou que serían, pero non, e é unha pena, porque faría maravillas. Non, porque é innovadora neso, nos poemas breves, é gran innovadora en moitas cousas, temáticas e formais, non? E unha delas é a poesía mínima, poesía breve, moi condensada, un flash, é bastante, sería moito pedir, fíxase, non, en Europa non, tampouco na época, máis tarde cando... Sí, o gran descubrimento foi as vanguardas, e logo tamén para o boom americano, Octavio Paz, Benedetti, moitos destes fixeron haiku, pero fixeron haikus moi a súa maneira. É dicir, foron os que introduciron máis, faceros máis reflexivos, porque en senso estricto, que eu xa no outro libro, na introducción do outro libro, eu dicía os meus, entre parénteses, haikus, porque eu, entre esas persoas que temos no Facebook, tan encantadoras como moitas das que estades aquí, as que estades aquí do Facebook sodes todas encantadoras. Quis dicir, moitos dos que estades aquí sodes estades nese caso. Pero tamén hai certas persoas que hasta que insisten, hasta que as borras, e gracias e non as bloqueas. Porque eu tiña un elemento conocido públicamente, que cada haiku que escribía él, eso non é un haiku, porque mira, eu sei, dicía eu sei a teoría, non, pero non vale a teoría porque faz mal a práctica, dixeme que sei a teoría toda, home, non, bueno, a ver, senso estrito, os haikus son natureza, senso estrito, así o escribiu Basho. Agora, eu repito, intentas manter, primeiro que xa eles fan unha medición que non é sobre a nosa sílaba, por tanto, aí aquí decidiuse conservar esas sílabas que equivalen aos 5 ou 7 elementos seus, os 3 versos, e logo o espírito de emoción. Para ser o haiku para eles é moi do zen, é unha emoción que nun momento determinado esperta a natureza humana, a que a contemple, les chamanlle satori, é un momento de revelación que desaparece como se fora un lustro. Entón o individuo insistía en quererme explicar a mí, dixen, non me expliques máis, que sei a teoría. Non, pero se fallase a práctica, dixen, tampouco me falla a práctica, eu tamén sei a práctica. Entón, os americanos, Benedetti sobre todo, dixeron o haiku, xa o dixera Basho, é o aquí e o agora. Se agora hai cidades, pois vamos facer que o haiku poda entrar tamén na cidade. Se agora hai luz eléctrica, pois vamos facer que a luz eléctrica poda entrar como o sol. É dicir, hai un cambio cos americanos sobre todo, máis que cos avantgardistas, hai un pequeno cambio de concepto. Pasa a perder un pouco esa natureza de emoción, e pasa a ser unha estrofa un pouco máis intelectualizada, digamos. Aquí hai algunhas estrofas que, senso estricto pola temática, non serían haiku, pero hoxe está moi admitido que sexa así, porque non podemos estar facendo o do século XIII nun tempo que non ten nada que ver, nunha cultura que non ten nada que ver, por moito que nos sintamos atraídos, pero que incluso neles posiblemente hai menos cambios, pero na nosa propia cultura hai uns cambios inmensos. O mesmo que noso temos que empezar a ver con outros ollos. E entón, o mellor nalgún el tiña razón, pero non tiña razón na insistencia, porque eu sabía o que estaba facendo, hasta que o borrei. Aquilo se parecía abuso, porque a un borreiro píntaselle unha vez, dúas, tres, levantas un da praza e vais. Unha suxerencia así, de amigos, pode ser até a osadía de decir, eu creo que máis que bombos son píldoras emocionales. Sí, tamén. Pastilliñas, sí. O título é, evidentemente, significativo. Poesía íntima. Eu teño outro.
Mínima, poesía mínima. Sí, poesía mínima, correcto. A poesía namorouse da imaxe. Sí, sin dúbida ninguna, aquí as poesías O nacen que leo o todas. libro, a poesía namorouse da imaxe. Lo que tratábamos Porque sempre... está ao servicio da imaxe, interpretando. Sí. Aclarando. Hai bastantes máis dos que eu pensaba, porque onte pedironme unha grabación para os 5 días da Semana Santa da Radio Galega, que no programa cultural fan sempre unha... collen un libro e cada día da semana a autora recita un poema. Ante esta cousa tan pequeniña, pois tiveron a amabilidade de acollelo como un libro e, de feito, a semana que ven fan a entrevista, que tamén será posta a semana que ven. E tiven que despuxaros de quitarlle a imaxe, e estiven pensando a ver se iba a ter 5 que pudera espir da imaxe, e hai bastantes que podo espir da imaxe, non é o mesmo o haiku. Se lle falta a imaxe, incluso da morte, que é o que máis se pode desprender, non é o mesmo haiku se se ve a roda que se non se ve. Pero hai nos que se pode desprender. Ahora, temos unha ventana mariñeira, unha fiestra mariñeira, que temos por aquí, que non a temos, non? É unha fiestra mariñeira que temos aquí. Os mariñeiros pintan as casas co que lle sobra dos barcos. Esta casa é unha casa abandonada, unha casa que foi a pique, está caendo, e hai un haiku aquí que me foi moi difícil de poder explicarlle ao traductor. E eu chegou un momento en que dixen, vamos a ver se temos que poñer un pé de foto. Consultei no Consuso e dixo, non, un libro de haikus con pé de foto sería un desastre, vámoslo dixer, se alguén non chega, non chega. Para nós ten moito sentido, sobre todo para os que sabemos como ocurría isto, que os mariñeiros pintaban as casas coa pintura que lles sobraba. E tendo en conta que a casa dun mariñeiro que a pintou co resto da pintura do barco e que está caendo e afundida, que ainda conserva unha ventá moi colorista, o haiku di o seguinte: como o seu barco, ela e os tripulantes foron a pique. A pobre de Paul volvió tolo. Que non entendo o que queres decir, pero que ten que ver isto cun barco? Fui explicando moito tempo, mira, esta casa foi feita por un mariñeiro que aproveitaba a pintura do barco para pintar a casa. A ruína está clásica, se a casa está así e que o barco foi a pique, simbólica ou non simbólicamente, e entón a casa corre o mesmo destino que o barco. Entón este sería o haiku. Isto non se pode desprender, porque ademais non tería ningún sentido, que é o que lle pasaba a él. Para él tampouco a imaxe tiña sentido. Entón el perdíase e foille moi difícil de traducir. Dicía, mira, cambiamos por outro. Non, ahora xa é tamén unha cuestión de honra para min poder facer isto. Entón hai nos que xa, incluso fora do noso propio contexto, será difícil de entender. E hai nos que non se poderían, pero outros sí que se poderían. Desde logo o haiku non é o mesmo, o poema non é o mesmo coa imaxe sin a imaxe. A imaxe é consustancial neste libro, polo que publicalo sin imaxe non teria sentido. Fixeste a traducción castelán, sí. Que se sinte? Esa poesía, non? Eu, facendo aquí unha confesión que xa non é tan privada, volvome tola escribindo poesía castelán. Encántame, porque é que eu empecé escribindo poesía castelán. A miña lingua poética de comezo foi o castelán. Entón, cada vez, eu cambiéme por ética co meu país e coa miña lingua. Según non son capaz de narrar en castelán, que non son capaz, eu non fago unha narración en castelán, únicamente se a traduzo ou se me empeño, e para eso aos 10 minutos estou aburrida de telo aceptado. Pero para min, facer poesía en castelán é unha auténtica delicia, e non a fago moi raramente cando se trata dunha homenaxe a un poeta de fora, e aínda así fago texto galego tamén para que vayan os dous, para que se vexa a presencia da lingua. Entón sinto moita alegría de poder facelo, pero ademais teño a sorte de que onde aínda eu podo dubidar un pouco, teño comigo un gran mestre que me bota unha man, porque el domina moi ben o rexistro do castelán, que é o poeta que vive comigo, e entón a veces dime, mira, esta palabra é mellor que a cambies porque en castelán esta construcción é máis propia do castelán. Pois si, reconozco que ten máis
máis oído. El tamén empezou a escribir no galego e en castelán, por tanto, sinto ben. E non nos fago mal de todo. Sí, non está mal de todo. Eu sempre prefiro traducirme eu, porque o traductor evidentemente traiciona o texto, o texto, sobre todo poesía, non se pode seguir ao pé da letra, e se son unha traidora, perdono moito millor que se teño que perdonar a outro. É dicir, nunca se me fan unha traducción dun poema meu me vai satisfacer, porque sempre vou encontrar con que ou lle falta o sonido ou lle falta algo, mentras que eu dou 50.000 voltas e son moi pilla. Cando teño que entregar as dúas linguas, traballo nas dúas linguas con o tempo, e a veces teño que cambiar, xa o confeso. O sea, que as dúas están en Sí. Moitas veces non teño maneira de soster unha cousa e cambio no original. Se teño que fazer as dúas xuntas, fago eso. Neste non porque o que publicaba era o galego nada máis. E mentras ías facendo castelán, entrabanche cousas novas ou non? Respecto da creación en galego. Nestes non toquei a nada, porque isto estaba moi consolidado. Pero cando, por exemplo, fago un poema que facía para a revista Turgai ou agora mesmo para unha revista de un poeta moi importante extremeño que morreu hai un ano e lle va a facer unha homenaxe, aí sí que fago os dous textos bastante xuntos, porque a veces, se non os fago xuntos, fago primeiro o galego, pero cando teño unha dificultade insalvable para o castelán, volvo ao galego, porque son meus. Por iso quero ser eu. Gracias. Alguna cousa máis? Pois entón levantamos a sesión. Pois moitísimas grazas, Elena, por acompañarnos, por empezar aquí e sobre todo por escribir isto e outras moitas cousas que nos acompañaron durante moitos anos e que nos axudaron, como se decía, a chegar a moitos nenos e a moitas nenas, ademais de gozar nos coa túa literatura. Así que gracias por todo. Moitísimas gracias.